acordou con a Xunta a declaración de proxecto industrial estratégico para a factoría de neumáticos de alto rendemento que o Grupo Century prevé construir tamén no futuro complexo industrial enerxético que se vai facer nas Pontes. A previsión desta empresa é investir 530 millóns de euros para fabricar 12 millóns de neumáticos de alto rendemento ao ano. Tamén a creación de 750 empregos directos e, sin ninguna dúbida, vai ter efectos beneficiosos non só nas Pontes, non só na súa comarca, tamén en todas as infraestructuras que están ao redor. Sin ir máis lonxe, o Porto de Ferrol, só a exportación, dirixida nunha gran parte a previsión de exportación desta factoría e unha gran parte a América, especialmente a Norteamérica, vai supoñer, ademais, tamén importación de materias primas, que penso facelos tamén vía marítima na súa grande parte. Por exemplo, por darlles unha cifra máis, a previsión é que isto supoña multiplicar por 4 o tráfico de contedores en Ferrol e, por lo tanto, a creación no Porto de Ferrol de 30 postos de traballo. Por tanto, hoxe tomamos este acordo para agilizar todos os trámites e agardamos tamén será un proxecto que se presente tamén aos fondos Next Generation, que a sensibilidade do Goberno Central, un proxecto máis que se presenta dende Galicia con moitísima potencia, con moitísimo futuro, con moitísima viabilidade, pero que, sen dúbida, necesita a oportunidade tamén o empuxe que supoñen os fondos Next Generation.